Nin unha bágoa máis. Por un golpe. Por un insulto. Porque te controlen. Polos celos. Por sentir medo. Por non sentirte libre. Nin unha bágoa máis. Porque queremos que saibas que te apoiamos. Porque podes pedir axuda. Porque podes vivir sen medo. Porque hai saída. En a loita contra a violencia de xénero non estás soa.